A procesión dos farois en Cualedro. Emilio pedíanos quedar para a noite para ver como se sucedía esa procesión, os farois que fan os propios veciños aí de Cualedro e que cando cae a noite, como estades vendo nesta imaxe espectacular, empezan a recorrer todo o lugar, toda a vila. Bueno, a verdade é que fixemos ben en facerlle caso a Emilio porque a imaxe de noite é increíble. Toda a veciñanza de Cualedro cos seus farois que mirades son preciosos, feitos a man, e algúns deles ollo porque son máis que pesados, xa dicía algún veciño que tivo que sacar un arnés para procesionar co seu farol porque pesaba moito. Hai procesións, desde logo, singulares no Xoves Santo aquí na nosa terra. Estamos, en concreto, na Xironda, no concello de Cualedro, e fíxense esta procesión dos farois que sae contra as 9:30 da noite, cando cae a noite, cando xa é escuro, e esta imaxe singular dentro tamén da Semana Santa. Montaban os vellos, e aí temos o peique a Serra do Larouco, e subían a serra para ver de noite a procesión. Ahora isto van con telas de colores, a armación é metálica ou é de madeira, e as luces son luces bombillas con pilas ou con baterías ou eso. E antes era todo de velas e papel. Que se recuperar esta tradición tamén grazas ás mulleres, sendo vos dúas delas, dúas mulleres. Hai 25 ou 30 anos? Sí, está moi ben, está moi ben. Que fose a forza das mulleres, quero dicir, que Moi recuperar. ben, está moi ben. É aproximadamente un percorrido dunha media hora, que xa se che fixo moi longo polo que vas cansada. No. Ben, non? Non vou tan cansa, non Non vou tan vas. cansa. Cada familia tiña un ou dous, depende dos mozos. Se había máis mozos, pois máis faroles. Oi, pois pode pesar igual máis de, eu creo que uns 20 kilos. Isto? Home, pa min solo. Non sei se 20, pero desde logo máis de 10, sí, Vai aquí enganchado nun arnés que comprei, entonces aquí ahora non che fai forza andar máis, senón acababas cos brazos. Reventados. Eses farois tamén son prácticamente de todas as formas e de todas as tamaños tamén. Estes que van tres, este único, pero un poquinho máis grande, por maiores, por pequenos, pero xusto se nos xiramos van un deses farois que nos dá a clave de que estamos na Semana Santa. Parece que non, pero esta procesión manténnos unidos ao Xoves Santo. Como consegues darlle luz? LED. Sí, cintas desas con 3 pilas. Aquí debaixo Sí. vai a batería que xunto coas Leva persoas tres. como os que manteñen vivos Leva 3 pilas. os farois. A cacharra desas. Este gran farol, polo seu tamaño, non pode subir ata aquí, ata o adro da igrexa, onde si están todos os demais nesta última derradeira volta deste ano 2026, a procesión dos farois.